pasa aquí? Estoy grabando. Yo meto música. Sí, no sé si ya es que va, ese no No, que sí, pero a ver, ¿por qué no escoitei? Pues dou unha pista. Sí, sí. Comeza por A. Eso lo sabía tú. Outra pista. Sí. Continúa con luz. Bueno, A luz. a luz do mundo. A morte súa alrededor das cousas que está no noso corazón. Cincento sobre o carrín. Último xogo das cadeiras. Pero falta un, aí. Escuchas. Eso, só. Un momentinho. Cada un vou repartir unha palabra. A palabra só o saben eles. Entón, cando imos ler un poema, o poema de Capitán, e cando a persoa que o lea diga esa palabra de cadeira. Para dereita ou para esquerda? Ai, na cadeira que este libre. Na cadeira que este libre. Vale? E aos demais tedes que estar atentos para adivinar que palabras ten cada un. Eu non entendí.